Estes días estamos tendo pois, unha chea de noticias que cando menos nos deberían facer reflexionar. Para empezar, todas esas noticias sobre as pensións. Recordade que a Galiza ten as pensións máis baixas do Estado e nos chegan bueno, pois, uns titulares que cando menos nos deberían indignar. Cando menos indignar. Especialmente porque dende o momento que nos están dicindo que non hai cartos para as pensións e que están mandando globos sonda para que a xente empece a contratar pensións privadas, resulta que, despois de subir a peaxe a Udasa toda a polémica da AP9, o goberno anuncia que en febreiro vai rescatar con nada menos de 2.000 millóns de euros as autovías privadas de Madrid, por suposto. É tremendo que isto se estea dando, pero tamén había outras noticias. Había pois, as noticias de que os xulgados, o persoal dos xulgados, estaba en folga. E xusto o xulgado de Carballo, que é o que se encarga de violencia de xénero, pois estaba pechado por falta de persoal. Non só iso, estamos presumindo de turismo e de que temos, estamos batindo récords de número de turistas. E hoxe podemos decir que máis de 3.600 aldeas galegas xa non teñen ningún só habitante. Tamén, e ao mellor nalgúnas televisións non o vedes, pero está tendo lugar o xuicio da Gürtel en Valencia e está implicando e está deixando claro que había unha financiación ilegal. O nivel de corrupción non só en Valencia e en Madrid, xa no Partido Popular e está demostrado é endémico, é terrible. Pero claro, cando teñen a televisión pública abrindo o seu telediario coa caída dunha árbore en Holanda en vez de, e con tema de Cataluña, por suposto, en vez de asumir a súa responsabilidade de informarnos sobre cuestións que son terribles e que poñen en perigo a salubridade do Estado de Dereito, bueno, pois a xente seguirá mirando para outro lado e dicindo, se ninguén fala disto, pois será que non existe. É moi doado botarlle a culpa a Cataluña, pero está claro que o Estado e o sistema require unha reforma íntegra. E, aparte disto, recordarvos que se tedes algunha noticia que queirades que compartan as miñas redes, por favor, facedema chegar. Eu trato de revisar os xornais, non só nacionais, internacionais, cada día, pero, evidentemente, se me poden pasar cousas. De feito, esta semana en Escocia hubo un gran rebumbio porque o goberno escocés presentou o seu informe oficial de como o Brexit vai afectar a economía escocesa. A BBC tratou de minimizar o informe e os xornais escoceses non puxeron en grandes portadas nin en grandes titulares pois unha noticia que sen dúbida é tremenda para a economía escocesa. Sabedes que a manipulación non só existe aquí, senón tamén alá. Recordarvos dúas cuestións. Unha, que aínda podedes participar na campaña Ponnos Verde para plantar unha árbore, axudar a plantar unha árbore na Cidade da Cultura, no Bosque de Galicia. E, por outra banda, tamén que recordade que a sanidade pública hai que defendela e que hai unha convocatoria para o 4 de febreiro dunha grande manifestación que sairá ás 12 da mañán da Alameda de Santiago de Compostela. Recordade que cada día estamos recibindo denuncias de colapso en urxencias, non é a gripe, son os recortes e as privatizacións. Vémonos no seguinte vídeo.